Estamos en Ríos disfrutando de unhas vacas perfectamente cuidadas nunha gandería que utiliza extensivo, donde o problema da tuberculosis é máis factible. Co tema que hubo en Manzaneda, vamos presentar unha moción na Diputación en referencia á tuberculosis. Entendemos, por unha parte, que a Xunta de Galicia utilice un sistema que é o baleirado das granxas. Entendemos solo parcialmente. No seu momento, cando estábamos falando de niveles de prevalencia dun 16, un 17% no vacuno, en ese momento pudo ter un valor importante. En este momento nos parece un pouco exagerado e non obligado polo Ministerio, que o Ministerio dice que hai a posibilidade de que se faga, non a obligatoriedade. Nos niveles nos encontramos ahora de prevalencia, que é un 0,02 aproximadamente en Galicia, en este momento o fin non justifica os medios. O fin podría ser conseguir un 0% de tuberculosis, o cual no extensivo prácticamente é imposible, sobre todo cando estamos falando de ganderías no monte, donde as vacas se xuntan con animales que son portadores ou reservorios, os cuales son os causantes reales en este momento deses niveles. Por moito que matemos as vacas, non vamos a conseguir dese xeito eliminar a tuberculosis por completo. Sempre vamos a ter algún tipo de caso. Queres facer un baleirado da granxa? Bueno, polo menos o que terás que facer é un aporte e pagar o que é a taxa de reposición. Creemos que non é a forma. A forma sería un diagnóstico en vida que nos permitiría limitar exactamente aos animales positivos aos que sean eliminados, nada máis.